Empezamos. Boa noite. Damos comezo á sesión ordinaria do pleno do 13 de marzo de 2025. Primeiro punto, aprobación da acta da sesión extraordinaria do 6 de febreiro de 2025. Algúnha cuestión? Votamos, votos a favor. Apróbase por unanimidade. Punto 2, aprobación da acta da sesión extraordinaria urxente do 7 de febreiro de 2025. Algúnha cuestión? Votamos, votos a favor. Apróbase por unanimidade. Como queiras. Unha abstención? Vale. É igual. Unha abstención. Punto 3, aprobación da acta da sesión ordinaria do 13 de febreiro do 2025. Unha cuestión? Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto 4, resolución do recurso de reposición relativo ao inventario de bens. Previamente temos que ratificar a inclusión do punto na orde do día, porque este asunto non foi levado á comisión, porque non estaba non se tiña o informe, porque estaba pendente de informe, para dar resposta ao recurso en plazo, decidimos traelo sin pasar pola comisión. Entonces, votos a favor da inclusión na orde do día. 10 votos a favor, votos en contra, abstencións, unha abstención. Sobre este asunto, que é un recurso de reposición sobre o acordo do pleno relativo á aprobación definitiva do inventario de bens, fai mención entre outras cuestións, a unha finca que no seu día foi propiedade do Concello, situada en Bama, que no ano 2005 foi donada por parte do Concello ao Arzobispado para a execución da ampliación do cementerio, e posteriormente foi, en virtude desa doazón, inscrita no registro de propiedade a favor do Arzobispado, co cal esa finca é propiedade do Arzobispado. O que se propón é, polo tanto, desestimar o recurso de reposición interposto neste caso por José Manuel Fernández Vázquez, e esa é a proposta que se somete a votación, a desestimación do recurso. Algúnha cuestión? Votos a favor? 10 votos a favor, votos en contra, abstencións, unha abstención. Punto 5, toma razón dos decretos da alcaldía ditados entre o 8 de febreiro e o 9 de marzo de 2025. Punto 6, moción 6.1, moción do grupo do BNG para a compra dunha trituradora de restos de poda. Como sabemos, estamos nun concello eminentemente agrario, non? Entón, creo que casi todos nós temos, a maioría polo menos, non temos restos agrarios, non? De poda, de viña, de horta, de frutais. Entón, lógicamente, a única saída que temos para todos os restos de poda é a queima, non? A queima controlada, a incineración. E sempre se fala da economía circular, sempre estamos falando da sustentabilidade e todo eso, e se non temos máis saída que esa, non é a mellor saída posible, é unha saída porque non hai outra. Pero realmente o ideal sería que todos eses restos se convertiran a súa vez en materia orgánica, porque son materia orgánica e podrían servir outra vez de abono, e iso sí que sería economía circular. Que pasa? Que para facer eso habría que trituralos, e evidentemente ningún particular ten capacidade para comprar unha trituradora por menos dun certo tamaño para poder facer eso. Ao mesmo tempo, o Concello tamén ten unha parte importante tamén de restos de poda, e tampouco ten unha trituradora que pode utilizar tamén para exactamente o mesmo. Nós o que propoñemos é unha medida bastante clara, unha cuestión bastante clara,
que é que o Concello pois, compre unha trituradora de restos de poda para utilizar para os, digamos, todos o que son todos estes restos do propio Concello, pero e en segundo lugar tamén crear unha especie de normativo ou de norma ou de regulamento ou de ordenanza para que esta trituradora poida dar en préstamo ás veciñas e veciños para que eles tamén o poidan utilizar e lle sirva a eles logo despois tamén para desfacerse destes, incluso como materia orgánica, incluso se teñen composteiros, que tamén é unha medida que eu creo que hai que empezar a expandila máis. Estes restos, esta materia triturada é unha base moi boa, un estruturante moi bo para os composteiros, non? Sabemos que evidentemente isto ten sempre certos riscos, pero creemos que creando un sistema de préstamo con as normas claras, non? Eu creo que creemos que é plenamente posible. De feito, creo que xa algúns concellos en Galicia que só ten. Creo que o Tomiño, de feito, xa fai anos que ten isto. Entón, nós o que teremos é esta proposta, son dúas, non? Son dous puntos os que pedimos. O primeiro é comprar unha trituradora, non? E para utilizar por parte do Concello e, ademais, que poida ser posta a disposición dos veciños e, en segundo lugar, establecer un procedimento regulado, non? Que donde se establecen as condicións para que esta máquina pode ser utilizada por aquelas veciños e veciños que así o solicitan. Non vamos a entrar en detalle de como facela, que tipo de máquina, que iso evidentemente é unha cuestión moito máis técnica, pero creo que a idea máis ou menos queda clara, non? E iso é a nosa proposta. Alguna intervención? Sí. Nós estamos totalmente de acordo con eso. O único problema é como implementar esta vía. Primeiro, o que decía Xande, bueno, primeiro digamos, a capacidade da máquina, o tamaño, as condicións da máquina para, se se vai someter a un uso intensivo, lógicamente, non ser unha máquina acreditada, potente, autónoma, e iso por un lado. Por outro lado está a dificultado do manexo, canto máis complexa é a máquina, máis dificultad, máis formación habría que dar ou todo iso. Non sei se sería posible comprar esa máquina e facer os traballos de trituración con personal encargado do Concello, mediante demanda. Non sei tamén se iso é viable económicamente ou non, pero, bueno, basicamente estamos de acordo que se estudien as condicións técnicas adecuadas é a mellor forma de xestionar este tema. Sí, máis? Bueno, vamos a ver, estamos de acordo en que o método de xestión dos restos agrícolas, neste caso, como son as podas, que se pola vía da queima pois non é un bon método de xestión. Estamos totalmente de acordo en que o Concello ten que contribuir e colaborar na xestión deses restos. O que si diferimos na ferramenta. Creemos que pode ser máis factible tanto para os demandantes, os usuarios, como incluso unha xestión máis económica e eficiente ecolóxicamente, o de habilitar nas parroquias, en cada parroquia, un ou incluso varios puntos de depósito e recollida dos restos. E a partir de aí, o Concello fai a xestión destes. Creemos que é un método que facilita aos veciños e veciños o desfacerse deses restos, incluso se cada veces é máis factible cargalos nun remolque que eso, metelos nunha trituradora, ten incluso menos riscos. A idea é optar por esta vía. Hai unha experiencia aquí cerca, incluso Boqueixón, que ten habilitado algún punto deste tipo e funciona ben. E constame que Teo, a ver, que é máis urbano, pois neste caso ten contedores, non puntos abertos para depósito, pero que tamén teño boa experiencia niso. Entonces, nós decantámonos máis por esa vía, habilitar puntos en cada parroquia, se digo, ou varios, en terreos de titularidade municipal, onde a xente deposite os restos e logo aí o Concello sea que nos xestione. Ben, vía triturado
ou incluso pois, aproveitamento enerxético ou outros aproveitamentos. Entonces, pois, coincidindo na vocación e no fin entendo, da proposta, da moción, que é pois, facilitar aos veciños e veciñas a xestión deses restos, pois a nosa idea de xestión bueno, pois sería con outros métodos. Por lo tanto, estritamente con respecto á moción, pois votaremos en contra. Bueno, non sei, perdón. Sí. A ver, vamos a ver. Eu podo entender a segunda, unha parte do que propón o goberno. De feito, é certo que a teña como alternativa, ainda que non está por escrito, non? Que é establecer puntos verdes, non? Además que é o que se chaman así, non? É dicir, sitios onde poder... En eso eu, repito, é unha idea máis que tamén digo, bueno, non teño un problema decir, se é certo que xa, como dixen antes, facer unha máquina en préstamo pois é complicado, como nos ben dicías ti, se ten que ser de moita capacidade, un manexo difícil, eu iso entendo. Eu, por iso, tamén, como dicía, as propostas que están aquí son para que se poidan facer, non simplemente para cara a galería. Eu entendería que efectivamente iso é así. Iso tamén ten un problema, que claro, que o Concello ten que ter un camión ou con un guindastre para poder coller eso de verdade, entendo eu. Porque claro, para xestionar iso necesitas pois para coller, pero bueno, eso eu estou de acordo. Eu, en todo caso, aceptaría deixar o primeiro punto, tal como está. O Concello adquirirá unha máquina trituradora para estos de poda para o uso municipal. Non teño un problema que quede así. E no segundo punto, habilitar uns puntos verdes nas parroquias para que a xente poida depositar os seus restos de poda que logo depois gestionará o Concello. Pero non teño un problema cambiar eso. Non sei se acepto ou non. E digo da trituradora porque, claro, se o Concello vai a ter que xestionar todos estes restos, non van a ser poucas, van a ser cantidades considerables, entendo eu. E eu creo que a única maneira que ten de facelo é triturando, porque incinerando queda moi ben, pero se o vais a utilizar para, incinerando, para revalorización enerxética, a revalorización enerxética sona moi ben, pero é un eufemismo de queima. De queimalo nun sitio onde podes recuperar en forma de calor e iso eu creo que é bastante inviable, non? Entón, eu o que propoño, non sei se estaréis de acordo, deixar o primeiro punto, deixando simplemente que o Concello adquirirá unha máquina trituradora para restos de poda, para uso municipal, e o segundo punto, hasta aí. E o segundo punto é, e ademais o Concello habilitará puntos verdes en todas as parroquias, onde todos os veciños e veciñas poden depositar ali os restos de poda, que pois será o Concello que o xestione. Eu non sei o prezo do resto, non sei se o grupo... Non teño un problema cambiar, quer dizer, non son mocións abertas que veñen para intentar eso. Ser prácticas. Sí, a ver, eu creo... A ver, a adquisición da trituradora eu entendo como secundaria, é dicir, o Concello a xestión dos servicios pode facela con recursos propios ou con recursos alleos. De feito, o Concello restos de poda está os triturando e non ten trituradora. O sea, co cal, o compromiso ou de adquirir unha trituradora se implica tamén ter personal para manexo, co cal o personal que hai pois, deixaría de facer outras tarefas. Eu entendo que o que é a adquisición en sí é secundario. Se a finalidade é axudar aos veciños na xestión deses restos, do xeito que se faga o triturado, ben con recursos propios ou con recursos contratados. Perdón? Como se fai o triturado se non é con o triturador? Contrátase a alguén que faga o triturado. Claro, pero estamos falando dos... Vale, ben. Estamos falando de o resto do Concello. Eso agora vai ser multiplicado por moito. Temos que ter eso en conta. Claro, hasta agora porque son unha pequena parte, pero agora se multiplicas eso por 3 ou por 4 ou por 5, daraste conta inmediatamente que dis, isto sí que non é rendible. Rendible será, en todo caso, comprar unha trituradora. Eu creo que é... Bueno, é a proposta. Podemos deixar... Para nós o tema dos puntos verdes estos, o depósito, a ver, decía o alcalde que Teo e por aí, donde hai uns núcleos urbanos ten sentido, os restos de podas en zonas urbanas son moi reducidos. Os restos de poda nas zonas rurales non son tan reducidos, son bastante máis grandes, o transporte, non todo o mundo ten a capacidade tamén de facer o transporte da casa a esos puntos de destino. E eu comparto o que dice o BNG, eu penso que a compra dunha trituradora para o Concello
é unha máquina accesible, con un custo razonable, e iso non priva que se poida compatibilizar se se queren facer esos puntos de depósito, pero que ao final habría que triturar igual, sea por medios propios ou por convenio, ou por contratación. Entón, eu pareceme, nos apoyaríamos esa fusión dos dous temas. Bueno, cal é a proposta que se presenta? Cal é o acordo que se somete a votación? A ver, o acordo que se somete a votación é un acordo que seamos capaces de sacar adiante, entendo? Entón, sería a primeira parte do primeiro punto que daría: o Concello adquirirá unha máquina trituradora para os restos de poda, para o uso municipal, pode quedar aí, punto. E o segundo... Con préstamo. No, o do préstamo, eu non teño un problema en sacarlo da disposición dos veciños, se no segundo punto vai, e o Concello habilitará uns puntos verdes onde todas as veciñas e veciños, por parroquias, todas as parroquias, poden depositar ali os seus restos de poda para que depois o Concello xestione. Serían os dous puntos. Eu sería unha miña proposta, que se pode. Claro, se vas a... que non ten sentido dicir do préstamo, se logo vai xestionar por outro Concello, non? Que iso é máis factible no sentido que eu entendo que o do préstamo sí que é complicado, sí, son consciente. O outro... Eso sería esa modificación. A alternativa de xestión que temos pensada no goberno é a habilitación deses puntos de depósito e recollida. Entón, polo tanto, claro, mantendo a cuestión da trituradora, votaremos en contra. Pasamos a votar. Votos a favor, 7 votos a favor, votos en contra, 4 votos en contra. Queda aprobada a moción. Punto 6.2, moción do Grupo Municipal do BNG para o estudio arqueolóxico do Castro de Calvos. Bueno, vamos a ver, esta moción xa se trouxe aquí con uns anos e... A ver, eu creo que temos que dar un pouco a coñecer a riqueza arqueolóxica que ten este Concello, non? Que casi todo Galicia, pero nós non creo que tamén temos que ter, digamos, un pouco darnos importancia do que realmente temos, non? A importancia que teñen estes restos e coñecer o que é a nosa historia, non? A nosa historia a máis cercana, non? Uns destes restos arqueolóxicos son os castros, non? Que creo que hai como 20 ou así, que además están todos, bueno, no plan xeral da Organización Municipal están catalogados todos, con unha zona incluso de cautela, etc. E eu creo que tendo como temos os 20 castros, non hai ningún estudo feito sobre ningún deles. Entón, o que nós propoñemos é que podes facer un estudio sobre un deles en concreto, o Castro de Calvos, xa sei que vai dicir, porque claro, son de Calvos, non? Bueno, pois tamén hai deso. Pero, sobre todo, non é tanto por eso, senón porque ten dúas características. Unha é o relativo ao estado de conservación do que é a croa do castro, que prácticamente está casi completa, e en segundo lugar o moi fácil acceso que ten, non? Tanto andando como coche, incluso casi autobús, que está nunha zona de moi fácil acceso, e iso permitiría, pois eso, incluso a visita ao propio castal como está agora, non? Entón, e ademais é unha zona que este resto arqueolóxico únese a outros dos restos arqueolóxicos que hai ali na zona a menos de 1 kilómetro nun radio redondo, menos de 1 kilómetro, como é a Pena das Letras. Como sabedes, é unha, bueno, como son de Calvos, pero que xa, que é unha pena que ten unhas inscripcións posiblemente medievais, pero bueno, xa, non? E o que é o petroglifo de Pedra Jurada, que está tamén, pois, moi cerquiña deste castro, non? De feito, incluso creo que é algo que sempre me rondou a cabeza de facer un roteiro, non unha ruta, senón roteiros, que comuniquen estes tres xacementos que están moi cerquiña, moi cerca uns outros, e, bueno, nun concello como Touro, pois, buscar tres xacementos arqueolóxicos destas características realmente é importante. Eu creo que hai que dar valor e poñer en valor eso, creo que é algo que nos debería enorgullecer a todos e a todas, de verdade. Entón, a cuestión sería facer un proxecto de estudio deste castro. Aquí, de feito, presentar, se creo un estudio, despois quedou aí, pero podría valer seguramente, non sei, non vou a adiantar nada, pero facer un estudio arqueolóxico do castro e executar un proxecto, digamos, de análisis, non? A ver, simplemente para aclarar, non? Estes estudos arqueolóxicos non consisten en
en abrir e deixar aberto ou propiar terras, non. O castro ten propietarios, neste caso de Calvos ten 2 propietarios, e se mete pedir permiso para nunha pequeniña zona facer unha pequena excavación, mirar que restos hai ali, mirar realmente que valor ten, non? E con eso, pues, facer xa un estudio, facer, incluso poñer algún panel, e logo despois eso incluso se tapa, e queda igual, é dicir, os propietarios dos terrenos non van ver afectado nada do seu terreno, vai quedar como está dicindo. Estamos falando de facer unha prospección que sería un segundo paso se realmente ali salen restos moi importantes, pero eso sería un segundo paso, non? Entón, o primeiro paso sería isto, non? Entón, nós o que pedimos é, simplemente, sería primeiro elaborar unha proposta para a posta en valor do Castro de Calvos, non? En segundo lugar, executar un proxecto que englobe un estudo científico deste castro para recoller información sobre as súas características, sobre a cronoloxía, etc. Unha valorización turística a través do produto de reclamo, máis unha valorización de socialización con entorno inmediato. Isto estaría incluído dentro do que é ese proxecto. E, en terceiro lugar, buscar vías de financiación, que pode ser o Concello, por suposto, estaría encantado por o Concello, pero tamén se apoiarei, buscar vías de financiación para estas actuacións. As institucións pode ser na propia Xunta, pode ser na Diputación, pode ser incluso con os fondos da Unión Europea, fondos FEDA. Eso é a cuestión que temos aquí a debate, que eu creo que é algo que deberemos empezar, igual que se descubriu no seu momento, se puxe un valor no petroglifo, pois poñer un valor un castro como o de Calvos, que despois podría seguir con outro, en función dos resultados, creo que é algo bastante interesante. Estamos totalmente de acordo con a filosofía da proposta e como hai que empezar por algún lado, pues parece estupendamente que se propoña ese caso, que además pode servir de exemplo para outros bens que hai que están xa catalogados no Concello, entón totalmente de acordo con a proposta. Bueno, sobre este asunto, pois efectivamente o Concelleiro de Benegás estuvo co alcalde falando fai uns meses falando pois, deste asunto e precisamente con esa proposta preliminar en riba da mesa que fora presentada pola empresa Cado Arqueoloxía. Daquela conversa pois, pideuselle un orzamento a esta empresa que pois, non chegou a presentar aínda. Co cal retomamos este asunto e si, incluso falaramos pois eso, non? Esa proposta que había estaba centrada únicamente na cuestión do castro e falamos efectivamente da creación desde un roteiro pois nada, que incluíse o resto de bens arqueolóxicos, incluso Muiños de Rilo, ou a posibilidade de enlazar ca ruta de sendeirismo. Co cal, bueno, estamos de acordo. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto 7, rocos e preguntas. Ten a palabra o PP. Bien, unha primeira pregunta que xa vimos facendo en plenos anteriores en relación ca elaboración do presupuesto municipal e supoñemos que o alcalde nos contestará o mismo que nos pasados plenos de reunión, de portavoces, etc. E ainda que supoñemos a resposta non vamos a esperar por... queremos aproveitar esta pregunta tamén para anticipar un pouco o que vai ser a nosa postura de cara a posibles expedientes de modificación de crédito sobre o actual presupuesto prorrogado. Porque, como é sabido, a partir seguramente que do mes de xullo, pois habrá problemas, non habrá fondos para abonar servicios tan importantes como o servicio de axuda a domicilio e outros, seguramente. Entonces, queremos anticipar que nós, como grupo municipal, non vamos a votar a favor de ninguna proposta de modificación de créditos sobre o presupuesto prorrogado. Que queremos propoñer con isto? Que se asilice a aprobación do presupuesto, que se traiga a pleno, que se aprobe cas enmiendas que haxa que aprobalo, cas propostas que haxa que aceptar, e sobre eso, despois, se é necesario facer expedientes de modificación, porque lógicamente vai ser necesario para abonar determinados servicios, pois
estudiaremos no seu momento. Entón, digo, a pregunta é esa, pero aproveito para anticipar a nosa postura sobre expedientes de modificación de crédito. Unha segunda pregunta, e fai uns días, a iniciativa do concelleiro Darío Rei solicitouse a convocatoria dun pleno extraordinario para tratar da adxudicación do servicio de asistencia técnica que estaba vencido desde o mes de xaneiro do ano pasado. Curiosamente, días despois, 3-4 días despois, publicouse na plataforma de contratación os pliegos de contratación do servicio de asistencia, ainda que agora desglosado en 2 servicios, pero bueno, que basicamente ven a ser o anterior servicio. E nós, con relación a isto, e xa habíamos manifestado aquí nun pleno, que, a noso xuicio, había un incumprimento de contrato por parte da empresa adxudicataria do servicio, estudio técnico, porque se había comprometido no momento da adxudicación a realizar un inventario de carreteras, de pistas e camiños municipales que non temos noticia de que eso se haxa feito. De feito, cando mencionamos aquí no pleno, o alcalde parecía descoñecer tamén esa prestación a que se comprometera a estudio técnico. E entonces, como está ahora mismo en licitación, bueno, finalizou o plazo de presentación de proposicións o día de onte, e entendemos que ao haber un incumprimento de contrato debería haberse iniciado un expediente sancionador á empresa por incumprimento. Entón, a primeira pregunta sobre este tema é se realmente a alcaldía iniciou ou vai a iniciar ese expediente sancionador por incumprimento de contrato. E unha segunda pregunta sobre este mismo tema sería: entendemos nós tamén que esa empresa non debería ser excluída da licitación, porque, lógicamente, se incumpleu o contrato anterior, non ten demasiado sentido que participe nestes novos contratos. Eso en canto a esta pregunta. Temos en relación coas festas do Entroido, queríamos facer dúas preguntas. Unha, porque se suprimeu ese concurso de disfrazas que se fixera o ano pasado en colaboración cos bares e cafeterías de Touro. E unha segunda pregunta, porque se adiantou o 28 de febreiro, cando habitualmente se facía facelo coincidir o desfile dos Generais da Ulla, ca feira do día 5 dese terreno. E un rogo que formulamos en relación nesta pasada feira do día 5 cortouse a circulación nas rúas Bispo Dieguez e parte da Rúa Isabel II, que é a carretera esta da Xunta, e vamos, e nós, polo menos que a xente que levamos falando, eso suscitou un montón de queixas por as molestias e polo tema que causa os usuarios, a xente que vemos, visitantes que veñen á feira. Nos propoñemos que se manteña polo menos aberto un dos carriles, que daría outro para tránsito das persoas, e incluso para paradas ocasionales, para recoller a mercancía dos puestos, e pensamos que unha maneira sería unha maneira de contribuir a mellor funcionamento da feira, porque, a ver, a feira en sí mesma xa a tendencia é que se vayan diluindo. Se lle poñemos dificultades, a nós entendemos que isto é unha dificultade, e, pois, peor, se a xente alonxamos do núcleo, se lle poñemos dificultades para acceder cos vehículos, pois entendemos que causa máis problemas que solucións. Entón, propoñemos que, como mínimo, se manteña un dos carriles de circulación abertos. Non temos máis. Vale, respecto da primeira pregunta relativa ao orzamento, sorprende a insistencia no orzamento, cando estamos con o orzamento que, se non me falla a memoria, foi elaborado cando o actual portavoz do PP facía funcións de secretario. Entonces, con eses antecedentes, que é o que pode fallar do orzamento? Hombre, pues a actualización de precios. Gracias. Que pode fallar? Vale, respecto ao servicio de asistencia técnica e a posibilidade de incumprimento do contrato que está vencido, bueno, lógicamente iniciaránse os expedientes que correspondan, os expedientes sancionados que correspondan, polo incumprimento que haxa. Relativo á cuestión da exclusión desa empresa na participación da actual contratación por incumprimento do anterior contrato, pregúntame a min, alcalde, eu, como cuestión técnica que é, descoñezo absolutamente esa cuestión.
si é motivo de exclusión ou non. Relativo ao Antroido, respecto do concurso de disfraces, efectivamente o ano pasado fíxose un concurso de disfraces que a valoración que se fixo foi que non foi exitoso, pretendíase, e así foi naquele momento, a implicación e interese por parte dos locais de hostelería, implicación e interese que este ano non amosaron, co cal a decisión foi non continuar con ese evento. O Antroido celebrouse este ano igual que o ano pasado, o Venres de Antroido. Este ano, igual que o ano pasado, o Venres de Antroido, coincidindo co tradicional Antroido no colexio, entendendo que é, por así dicilo, o grupo, a comunidade escolar, o grupo poboacional máis grande da parroquia de Touro, e incluso como grupo, o grupo poboacional da comunidade educativa, como grupo poboacional máis numeroso do Concello, entendemos que o Antroido na Fonte Díaz debe coincidir cando ese grupo celebra o Antroido, que é o Venres de Antroido. Creo que nada máis. Gracias. Sí, o da feira. O rogo formulado, pero é un rogo. É un rogo, sí. Sí, eu respecto precisamente a este rogo, porque eu traía como pregunta de se vai manter ese corte, e se no corte, neste corte da AC240, non nestes dos tramos, destas dúas rúas, e se tivo en conta precisamente neste corte o problema que supón para moitas persoas ir buscar a compra, non? Porque aquí estamos... A ver, eu digo polo seguinte, non? Porque cando se fai unha cuestión deste tipo hai que pensar sempre nos servizos, e aquí a xente maior, maioritariamente sabemos o avellentamento que temos na poboación, e claro, cando vas facer unha compra, se vas coller unhas patacas ou se vas coller árboles, necesitas acercar o coche. Se ti non podes acercar o coche, é un problema. Eu quero dicir, se tuvo un conte, eso tamén. A pregunta é se vai manter e se tuvo un conte. Vale. Ben, a segunda pregunta sería cando se vai cambiar a pancarta que se puxo contra a mina, que está aquí ás nosas costas, se puxo de costas precisamente, para a fachada principal. Entendo que un problema como é o problema da mina, un problema tan esencial, tan principal no Concello, non se tratará por parte do Goberno como un tema secundario e poñemos unha pancarta, pero poñemos onde non se ve. Entón, cando se ten a intención de que xa pasou o 8M, que é a pancarta que está aí no frente. Vale. A terceira pregunta sería se hai intención de retirar a zaorra que está diante do campo do fútbol de Calvos, que leva ali non sei cantos anos, non ven este goberno, é certo, pero leva ali, parece que hai ali un acopio de zaorra con unha sección de abandono xa coberta de silvas, unha parte dela, entón, cando se pensa sacar dali. Outra pregunta é sobre un decreto que me sorprendeu, non sei se eu entendín ou mal, o decreto 36 que fala de pago de taxas, dunhas taxas por actuacións nos leitos dos ríos, concretamente en dúas obras que era a Senda en Vendaña e outro, que é o acceso ao lavadoiro da Muiña. Non pasa nada, si pasa, porque estas foron pagadas o día 5 de febreiro e estas son dúas obras que entran no plan post-2025 que iba a ser levar a pleno o día 6 de febreiro, é dicir, o día despois. Se pagaras unhas taxas por unhas actuacións dunhas obras que non estaban aprobadas, ou eu moi mal entendo ou moi mal leo. Ademais, por encima, despois pagaronse malas taxas, houve que refacelas e volveuse a pagar outra vez unha nova taxa polo mismo, que é unha taxa menor, o día 12, creo que foi, o día 11, xa cando xa se rexeitara o post. Entón, eu non entendo por que se pagan unhas taxas antes de estar aprobado, sin saber se van a facer esas obras ou non, van no post 2025, que non se aprobou, e volvemos a pagar despois de segundas, porque as primeiras estaban mal feitas, cando xa se rexeitou o post. Non sei onde está a lógica desto. Non entendo. Bueno, e logo unha pregunta que hai unha subvención do outro decreto do 72 que se pide unha subvención para un proxecto que é mellora da conectividade natural na contorna da Fonte Díaz. Non preguntarte un pouco en que consiste, exactamente en que consiste ese proxecto. Vale, e logo teño un rogo que é o seguinte: o próximo sábado 22 de marzo vai haber unha manifestación en Pobra do Caramiñal,
con, digamos, defensa do que é a auga e a terra, chamas así, unha manifestación por mar e terra, que é a defensa do río Ulla e da ría da Arousa, e pois, contra os proxectos de Acre, contra os proxectos da mina de Toro, que son dos proxectos altamente impactantes no río Ulla e, por suposto, na ría da Arousa. Entón, é unha manifestación que, digamos, que pretende precisamente poñer en valor o que é a riqueza da ría da Arousa, a ría máis productiva de Europa, posiblemente, e a riqueza do que é o río Ulla. E entón, o que propoñemos é que o alcalde saca un bando, pois chamando, e invitando, e animando a poboación do Touro a que se acerque o sábado 22 á Pobra do Caramiñal, para manifestarse precisamente en defensa de algo tan esencial como é a auga, e como é a ría, e como é a terra. E nada máis. Vale, respecto á primeira pregunta, que é sobre o corte da AC 240 para a celebración da feira. Si, a vontade é manter o corte mentre nos den permisos para facer os cortes. O sea, mentre nos continuen dando permiso para facer o corte, pois farase o corte ao tráfico para a celebración da feira. Esta cuestión é un tema que xa foi falado cos tendeiros fai moitos meses, e xa se falou con eles de a modificación da distribución en función do tipo de mercadoría, do volumen de mercadoría que normalmente adquire a xente, para ubicar naquelas zonas onde precisaría de certo transporte a mercadoría, pois poñelo nos extremos. De feito, en concreto, con un tendeiro de vendedor de patacas que está máis ou menos na parte media do treito, xa se falou con el para que se traslade pois, a un extremo onde poida ir un coche facer a carga sin ter que entrar na zona peonil. Respecto da pancarta relativa á mina, bueno, está nun lateral do Concello, porque na fronte do Concello leva pois, durante moito tempo, creo que prácticamente desde que chegamos ao goberno, unha pancarta relativa ao 8M. O 8M non é só un día no mes, o 8M consideramos que é todo o ano, cal, bueno, a intención deste goberno non é mover esa pancarta do 8M, por esa cuestión. O sea, a intención do goberno non é levar a pancarta da mina para o frente. Se hai un espacio no frente non hai ningún problema, e non creo que non haxa problemas de visibilidade. Perfecto. Respecto, bueno, moi ben. Respecto á pregunta 3, vostede quere retorcer, respecto ao que replica da pregunta 2, vostede quere retorcer e pode retorcer o que queira, a resposta é a que eu lle dou. Logo retorza como queira. Non, a cuestión da está aí chego. Respecto á pregunta 3 da Zahorra, vale, entendo que é un rogo, máis que unha, bueno, a pregunta é un rogo, bueno, pois evidentemente tan pronto haxa pois, unha necesidade de uso que seguramente vai ser inminente, pois farase uso desa e quedará bueno, decenterase o espacio. Respecto da pregunta 4, por pago dunhas tasas sobre unhas obras co cal non está aprobado o plan de obras, bueno, por parte da Deputación. A ver, a mecánica deste goberno e desta administración é tramitar inmediatamente as autorizacións previas para evitar retrasos. É dicir, se esperáramos neste caso, e en moitos, esperáramos a resolución das subvencións para tramitar as autorizacións previas, se esperáramos a obtención da subvención para tramitar as autorizacións previas, pois seguramente moitas desas autorizacións, cando nos chegasen, o plazo de execución e de xustificación da subvención xa estaría pasado. E entón, a mecánica
deste goberno, desta administración, é que tan pronto se reciben os proxectos, pois automáticamente se envían ás administracións que corresponde, se tramitan as autorizacións previas. Eso estáse facendo así. Se me está aprobado o proxecto e volves a facer o pago o día 12 cando xa estaba denegado o proxecto, podes me explicar? Eu non entendo, de verdade. Non entendo. Sencillo. Pagaste o día 5 e o día 7 contestou os aguas de Galicia todos os días. É sencillo, non. Non, é o que pongo aquí no decreto. É moi sencillo. Falo de memoria, pero nese caso creo que se liquidou mal a tasa, se liquidou por un concepto e, bueno, solitouse unha devolución e se liquidou por un concepto. Si podo aclarar, o día 5 pagou, si estaba mal pagada, vale, non pasa nada, non pasou nada. O día 7 augas di, olla, está mal, non tedes que pagar 137, 137, tedes que pagar menos. E o día 12 creo que pagades 36 por unhas obras que xa foran rexeitadas o día 6 no pleno. A min explícame si que sodes eficientes, porque pagades unhas tasas por unha obra que non estaba aprobada para que para o ano que ven ou para cando. Eu non o dou entendido. Sinceramente, non o dou entendido, un alcalde. Non o dou entendido. Podo eu intervir? Sí? Sí? Ahora, respecto ao pago non hai un erro. O erro é o informe técnico pon que consideran que é obra, non comunicación previa, e a Xunta di que é suficiente comunicación previa. Entón, a Xunta di non é comunicación previa, abonade a tasa como comunicación previa e procedemos á devolución da outra, cuestión que foi feita así. Para presentar o POS, a Diputación obliga a ter os informes sectoriais solicitados. Si, pero este non é un informe sectorial, ou si? Sí. Non, pero unha tasa, pero vale, certo? Acepta a primeira parte. E como se vai a pagar a tasa despois? Esa tasa, a Xunta ten unhas tasas cando se solicita, é un informe sectorial, ainda que sea unha comunicación, leva unha tasa. Eso diu a lei, non é algo que estou inventando eu. Ben, o feito de que se paga o día 5, ou o 6 se paga con carácter previo, é porque se eso se aproba o día 6 ou o día 7, e de todas maneiras, ainda que aquí non se aprobou, hai un decreto de alcaldía que solicitou o plan, correcto ou incorrectamente, eso xa se verá, ou como sea, ou polo órgano competente que sea, e preséntase a documentación completa á Diputación. Ese é o motivo. É dicir, en moitísimas das subvencións, ese señor sábeo, hai que ter as autorizacións e as solicitudes feitas no momento da solicitude. Hai noutros que non, que é no momento da resolución, da concesión. Solicitadas. Pero o lógico sería facelo despois de aprobados os proxectos. Digo eu. Xa sei que aquí estamos nun plazo moi... Pero o plazo, a ver... Si, estou de acordo, o plazo é moi límite, pero bueno... Se se fai o día 7 da mañá e se teñen que facer os decretos, se teñen que facer os pagos, se teñen que cargar a documentación, é o que é. Que pode estar mal... Usted pode considerar que non é correcta? Pode ser. Vale, pero bueno, a explicación e o motivo de por que se fixo iso. E aí sí que na cuestión de tal, é dicir, o feito de que ando o Concello declara comunicación previa ou é solicitude de obra con visita de campo e tal, en base ao informe que fai o técnico redactor do proxecto. O informe di que hai que pedir autorización, eu que di, non di máis nada, eso é verdade que sí, ou di directamente que é declaración responsable. Non, dixo eso, di no informe. No informe di que... Claro. Que se pide autorización, non di pagar tasa. Claro, bueno, pero a solicitude de autorización leva aparexada a tasa. Vale, non digo que non, pero eu que sigo sorprendéndome que se faga eso e despois, xa receitado o plan, se siga pedindo, vamos outra vez a fazer o pago das tasas. 37, a cuantía... 36,72. A cuantía... Ben, non, pero non é pola cuantía, non? Vale, polo erro, é porque a mí sorprende. Eu só dixen que era unha cuestión que me sorprendía e moito, e sigue me sorprendendo. Acerco as aclaracións do señor secretario, que son, como sempre, moi benvidas e moi ben recibidas, non? Pero sigue me sorprendendo. Vale, respecto da pregunta 5, ese proxecto encaixase dentro do plan da estrategia de infraestructura verde e bueno, é un proxecto pois para un orden de subvencións non competitiva, co cal bueno, o criterio de resolución é vía presa, vía quen presenta... Que se quere facer? Bueno, a pretensión é acondicionar un roteiro perimetral pola parroquia de Touro
pois partindo do parque Diego Reboredo, Mourelos, Mourelos de arriba, Mourelos de baixo, zona de piscina, paseo do Portapeu e remato outra vez no parque este. Entonces, pois son as intervencións urbanas verdes, por así dicirlo. Moi ben, gracias, boa noite.